Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador. E hoxe imos facer unha rutina curta, intensa e chea de enerxía. Ti marca o ritmo e eu acompáñate. Comezamos. Benvidos unha mañá máis a Pulso Activo. Como a sempre, moi ben acompañado. Como estamos, rapaces? Moi ben, moi ben. Con ganiñas de comezar? Moi ben, claro. Venga, ímos aló. Nunca é tarde para comenzar algo novo. O exemplo poño sempre en min. Con que con 44 anos tirei con todo a miña vida anterior e comecei unha nova. Totalmente certo. Eu comecei super tarde lingua de signos ou a facer deporte dun xeito bastante regular. E sea cal sea a edad, eu teño visto a xente que empeza a facer calquer tipo de deporte, xa sea boxeo ou no gimnasio, e a melloría que teñen é brutal. Vas perder de facelas por ter máis anos? Non. Hai que intentalo, probas, a ver se che gusta como vai a cousa. E despois, xa ves, se sigues ou non, pero non deixar de facelas porque dis que non és capaz, eso nada. Mobilidade articular, como sempre. Movendo o pescozo a un lado e a outro. Movimentos curtos, suaves. Arriba e abaixo. Aí vamos, agora cos brazos dibuixando círculos. Ti que borrís. Non sei, ollo, xa me dá risa a min. Cambiamos sentido. De que te ríes? Contanos o chiste para todos. Que chiste? Non é chiste. En que estás pensando, Anxo? A ver, en que Os estás chistes pensando? son moi malos, a verdade. En que estás pensando? Algo que non se pode dicir diante da cámara, seguro. No. Non? Pero antes estaba pensando con Raquel, que pensas que hai? Máis abrimos e portas pechamos? ou rodas no mundo? Mais portas ou rodas? Rodas poden ser rodas de xoguete, rodas dun carrito, do que sea, e portas tamén valen as estanterías, Como etcétera. as O sea, estanterías? manda a portas, cintura. porta de estantería, Estanterías, portas vale. tal. Fua, e pois eu diría... Portas. Eu diría que portas. A ver, xa, mire, a ver, nun coche, por exemplo, xa hai... Pero rodas de xoguetes, aí hai moitas rodas, Xa, pero nun xoguete, se E é de un coche, coche, tantos- terá e de moto, portas tamén, e de wow. camións. Pero pode ser 3 portas e ten 4 rodas. Ajá! Xa, pero tamén hai muebles que, por exemplo, non teñen rodas. Claro, Cambiamos. que portas son portas da casa. E todas as casas teñen portas. Caixón e porta. No, caixón é caixón. Vaya debate. Tú que opinas? O Coite fala algo. Tú que opinas, Raquel? Eu non opino nada. Opina, Pero, opina ou votamos todos por Pero hai resposta para... Sí, claro. Que vai a ver? No, digo, hai tes algunha ni idea. encosta... Que sí, que busquei. Sí, e que gaña? Pues creo que ganaba rodas, pero ahora mismo non estou seguro, Bueno, carai, esa non Pues son... esto, en serio, falando cun paisano aí nas termas, un día que non o conocía de nada, díxeme, tú que Hai que consultar en chat Tú que pensas? Que hai máis Cambiamos. rodas ou portas? Bueno, Ten sentido, porque En hai serio? os coches de xoguete teñen rodas, pero hai moitos que non abren as portas, así que non teñen portas. Bueno, teño que... A mí está me chivando polo pinga que máis rodas que portas. Moitas máis, ademais. Claro. Non sei. Un pouco de cultura Pero general. quen calcula eso, por Dios? O sea, como se calcula eso? Cambiamos hacia adentro. Stock de xoguetes, stock de armario. Miña nai. Ben se ve que non teñen moito que facer. Non, cambiamos de pé. Por que? Hai máis que máis Hai que ter. xogar ese xogo. Hacia mola. adentro. De que hai máis? En España que hai máis xente con pelo ou calva? Pois xa te digo que calvo. Moi ben, iso imos deixar para a seguinte clase. Unha vez que xa resolvemos o misterio se había máis portas que rodas no mundo, imos comezar co quecemento e para iso imos necesitar para esta clase as gomas e a esteira. Rodas e portas non fa falta. Se a conversación, eu non sei onde saliu. Bueno, de onde vai saído Anxo? Xa que esta clase hai a veces que xente non fala, pois teño que falar eu. Moi ben, imos comezar co quecemento, imos facer 3 exercicios de 30 segundiños, imos ir co péndulo, a un ladiño e a outro. A clase de hoxe é de cardio e de forza. E para facer a forza, imos empregar as gomas. Que hai máis gomas ou halteres? Pois debe ser halteres, porque mínimo hai 2.
E gomas? 3, 2, 1, vale. Moi ben, imos agora co agachamento. Seguimos en 30 segundos, activando o corpo, elevando as pulsacións, a temperatura. É que podríase seguir por moito máis, Bueno, pero deixa así para outro día, home, por Dios. Continúa, a ver se faz pensar o profe e así Que deixa hai máis camisetas ou pantalóns? É outra pregunta. Eu dixei que pantalóns, non? No. Bueno, no armario, imagino que camisetas. Vale. E agora, imos aí con unha pequena torsión a un lado e a outro. Seguimos aí. Que pasou? Vou mismo. Non vos maledes, Non vou nin ao ritmo de Anxo siquera. Últimos segundos. Vale. Veña. Imos, como sempre, 30 segundos de traballo de descanso, combinando cardio e forza. E imos comezar cun exercicio de cardio que é o agachamento indo cara a un lado e cara a outro, vale? O que fago é, comezo aquí e abro e cambio, vale? A un lado e a outro. 30 segundiños de traballo. Sí? Imos comezar indo cara a dereita. Veña, primeiro facémolo no sitio e despois cara a dereita. Va, comezamos. Ai, Horrible. esa coordinación. Baixamos o cuiño. Ahora creo que lle pillei o truco. Eu tamén. Sí, o comezar queda un pouco así. Sí, porque como que un pé non sabe para onde ten que ir. 3, 2, 1, vale, moi ben. Bueno, o agachamento lateral aí me parece que é menos mal que só lo temos esquerda e dereita, porque aí cada un iba ao seu lado e ao seu ritmo. Pisamos no centro. Agarramos os extremos. Pernas semiflexionadas, brazos semiflexionados. Lombo recto, sacamos aí o peito, collemos aire. Exhalo. Elevando a esta altura dos ombreiros. Pernas semiflexionadas. Lombo recto. O peito un pouquiño cara fora. Subo brazos semiflexionados. Cóvados a esta altura dos ombreiros. Tres, 2, 1, vale. Imos traballar agora na esteira. Imos ir a posición de táboa. E o que imos facer é, durante 30 segundiños, tocar o ombreiro contrario. De acordo? Veña. Colocámonos en posición. E aí comeza a conta atrás. Vai. Vixiamos esa postura, que a pelve non vai a cara abaixo, nin o cu apunte cara ao teito. Tres, 2, 1, vale. Tírame moito aquí, teño non sei se é un tendón ou que a veces se me carga e entón claro, busco a comodidade. Veña, agora, máis fora da esteira, 30 segundos de traballo de peito, ombreiros e tríceps, facendo flexións. Veña, comezamos e imos abaixo. Acerco o peito chan e subo. Se nos costa moito que as pernas tiradas, xoños o chan. Moi ben, Noemi. Moi ben, chicas, así me gusta. Ánimo, ben, Anxo.
3, 2, 1, vale. Os meus reollos vían a Edi e a Anxo baixar máis alto, o sea, máis rápido. E claro, pois cada quen ten o seu ritmo. Abro pernas, toco arriba. Abro e toco, de acordo? Un pequeno salto, tocando o chan. Estamos? Estamos. Non. Veña, 30 segundos que comezan xa. Aí, levamos as mans cara ao chan, abrimos pernas, flexionamos, cu cara atrás. Moi ben, mantemos ese ritmo. Tres, 2, 1, vale, moi ben. Eu non nacín para saltar. Saltaba a coma de pequena e a goma, pero xa me chegou. Vamos colocar os pés encima, collemos extremos, flexionamos un pouquiño as pernas, botamos o corpiño un pouquiño cara adiante, sacamos peito cara fora e collo aire, exhalo, levando os cóbados preto das costelas. Lombo reto, mirada á fronte, xunto escápulas atrás. Cada vez que levamos os cóbados cara atrás, embigo cara adentro. Soltando todo o aire. Un poquinho máis. Vale. Moi ben. Agora, imos facer aí unha reverencia. Vale, xa fixemos máis veces este exercicio como unha zancada cruzando a perna por detrás. Imos empezar cruzando a perna dereita por detrás e intercambiando. De acordo? Veña, imos aló. Cruzando aí a un lado e a outro. Ten como a posición destes dos xogos este do xeo, como se chaman? Sí. Que lanzan a pastilla. E van con unha Hockey. vasoira limpando. Non é hockey. Curly. Iso. Ah, eu Poño de... pa pastilla unha sí. pedra. É un pedrolo. Que Sí, que lanzan aí. Sí. Vale. Non sei como saldía, pero puxen empeño. Por se acaso, a mellor teñenme que ir así a algún palacio, me presentan a alguén, digo, tam siquiera sabela facer ben. Seguinte exercicio de forza, imos cos bíceps. Aí, cómodos. Preto das costelas, antebrazos, miran ao fronte, collemos aire, exhalo. Aí, flexionando. Os cómodos, flexionamos un pouquiño as pernas tamén. Moi ben. Mantendo os cómodos pegados. Acercando as mans aí cara aos ombreiros. Traballo de bíceps, traballo de forza. Vale. Moi ben. Agora toca boxear un pouquiño. Seguimos co cardio. Aí vamos golpeando pouquiño a pouco. Preparados, listos. Veña, imos aló, va. Golpeando. Quédanos este exercicio, un de forza. E xa comeza a conta atrás para rematar a clase, de acordo? Vai a primeira rolda fora. Ai, iso é moi ben. Tres, 2, 1, vale. Penso que me sae ben, non sei, a veces poñelle máis ganas que outros. Pero hoxe tiña ganas del. Hoxe dinlle con forza. Tensamos ben a goma, para intensificar o traballo. E agora, cara a un lado e cara a outro. Ben, con este exercicio, collemos un pouquiño de aire para comezar a seguinte rolda. Como ides? Ben. Ben, non? Desexando rematar. Ben, pois nada, xa comeza a conta atrás. Cinco, 4, 3, 2, 1, vale. Moi ben.
deixamos a gomiña ao lado. Imos a coller en breve porque imos facer o agachamento cara aos lados e despois se toca outra vez a goma, vale? Collemos 5 segundiños de aire e comezamos de novo. Veña, imos comezar primeiro cara abaixo e despois abrimos cara a dereita. Ben, preparados, listos? Abaixo e abro. Iso é. Cuca lá atrás. Moi ben. Iso. 3, 2, 1. Vale. Moi ben. Veña. Tócanos aí elevar. Elevación lateral. Seguimos traballando os sombreiros. Pisamos no centro. Collemos extremos. Sacamos peito cara fora, lombo recto, brazos semiflexionados, pernas semiflexionadas. Collemos aire e exhalo. Arriba. Moi ben. Iso é. Ánimo, un poquinho máis. 4, 3, 2, 1. Vale. Imos a esteira. Táboa tocando ombreiro. ...30 segundiños de traballo. Estamos, Noemi? Estamos. Veña. Ánimo. Colocámonos e comezamos. Cuidado con os sombreiros, botas os máis aí. Era comigo. Non, con Noemi. Xa sabe ela, xa sabe. Vale, vale. Vai ser a postura. 3, 2, 1. Vale. Relaxamos uns segundiños porque veñen as flexións. Están aí esperando por nós. Como imos? Eu creo que imos pasar agora entre as flexións e o tocar as mans no chan a parte máis que nos eleva un poquinho máis a temperatura, as pulsacións e despois xa ven un poquinho a volta a calma. Veña, mans fora da esteira. Imos con esa parte máis complicada da clase, a esas flexións. Acercamos peito ao chan e comezamos. Ánimo. 5, 4, 3, 2, 1. Vale. Recolle atrás uns segundiños antes de colocarnos de pé. Veña, que se vai o máis feo e se vai fora, Vaime sair o corazón Veña, pola boca. arriba. Estou notando. Pum, pum, pum. Agora toca abrir, tocar o chan, saltiños, de acordo? Veña, preparamos, listos, e abaixo, toco. Iso é. Facemos unha raja aquí, Entre o color da camiseta e o movimento. Tres, 2, 1. Vale. Ai, veña, veña, que xa vai. Xa vai avanzando a cousa. Tócanos a reverencia.
Imos ca perna dereita, cara ao lado esquerdo, vale? Cruzando cara Perdón, esquerda. nos toca el remo. Remos, o remo. Ah, remo, sí, tedes razón. Veña, imos co remo. Eu xa me estaba adiantando unha clase. Mira como me recordaste, ese. Home, Home, extra. Home, porque Pa coller un poquinho de aire, non? queremos revivir algo. levamos a conta. Levades a conta, sí, señor. Se queres saltarte a reverencia despois, podes, pero... No, non nos saltamos nada. Veña, colocamos o corpo un poquinho cara adiante, estiramos aí, collemos aire, exhalo. Cómodos cara atrás, preto das costelas, sacando o peito cara fora, xunto escápulas atrás, activando os glúteos, envigo cara adentro, cada vez que exhalo. Moi ben. Veña un pouquiño máis. Estamos rematando. 3, 2, 1. Vale. Sí, bueno, porque Eddie creo que ten déficit de atención un pouquiño, saltou aí un exercicio, pero xa estamos nós para corrixilo. Seguro? Seguro. Imos cruzar a perna dereita, cara ao lado esquerdo. Preparamos, listos, imos alá, va. Ánimo. Tres, dos, un. Vale, moi ben. Veña, quédanos 2 exercicios de forza e un de cardio. O de forza, veñen os bíceps. A ver se me converto. Se antes era unha ra, agora a ver son Hulk. Con este color de camiseta. Veña. Pois, rec. Collemos aire. Estrella exhalo. sublevas, Eu prefiro os Estrella rec. sublevas, sí. No, Sí, non era ben. Sí, lanzaches ya. Pois era moi bon. Quen? Os rec era moi bon rapaz. Era precioso. Quen? Non estamos Por falando dentro, de... sí. Estamos falando de bo rapaz. Xa, xa. Ten razón. Veña. E de lo agradecer despois, ao acabar. Eu cando non estaba verde tamén era bo. Pero Sí. No, e verde tamén. Vale. Veña, Estrella, toca boxear. Ahora xa podes pensar en mí, si queres, eu penso en todo o mundo. No, que ti tes moita bondade. Veña, imos alá. Queda un minutillo de exercicios. Comezamos a boxear. Iso soltando aire cada vez que golpeo. Xiramos o tronco un pouquiño, ademais de mover os brazos. Vale. Veña, último exercicio. Anxo, é que cando você estás medo de mancar ao contrincante. Que va, se el fai de saco de boxeo? Normalmente, poste ca xente do teu nivel, entonces máis ou Máis ou menos menos, andades aí. Pois con rapaciños de 5 anos. Eu teño máis Mira, medo de que non me manquen a min Imos a un lado e outro. que de mancar eu. Tú atendes a que non te manquen a ti. Claro. É un abusón, Estrella, é un abusón. No, para nada. Compite aí co rapaciños pequenos aí para non perder, entendes? Non creo iso do Anxo. Estamos rematando. Último exercicio, último esforzo. 5, 4, 3, 2, 1. Vale. Veña, moi breve. Estiramos. Levamos brazo cara a nós. Nacas, estirade moito máis que nós. Todos os músculos. Cambiamos. Arriba esos brazos. A un ladiño. O mellor pode restar un exercicio e así xa estiramos máis devagariño. Cara a outro. Tamén é verdade, hai que valorarlo todo. Digo. Cara ao centro, collemos aire, soltamos dentro da cintura.
Xuntamos máis ao ladiño. Cara ao outro. Voltamos cara ao centro, despaciño cara arriba. Fantástico traballo, xentiña. Moitísimas grazas por acompañarnos unha mañá máis aquí en Pulso Activo. Como sempre, recordade manter o corpo en movimento, ainda que sexa un pouquiño, porque o corpo e a mente agradecio. Eu son Edi, o vosso adestrador, e lembrade, mantede o pulso activo. Vamos. Sí, moi ben. Pulsos e onllos, os tríceps, Todo activo, todo activo. Os bíceps, os cuadríceps.